quen ten proxección pública debe soportar un maior nivel de crítica. Eu tamén. Cargos públicos, os proxectos financiados con diñeiro público, artistas, empresarios, creadores en xeral, que teñan presenza pública, os tribunais din que deben soportar un maior nivel de crítica. Por que? Para protexer a poboación nunha sociedade democrática. Eu uso sempre o meu dereito á crítica lexítima. E creo, ademais, que é responsabilidade ética, é un deber moral